A oferta de ocio na Vila Noiesa este verán volverá a ser do máis ampla e variada, co fin de satisfacer a veciños e visitantes, indistintamente da súa idade. O Concello, en colaboración coa Asociación Noia Histórica, volve a deseñar o programa Rúas Vivas, unha oferta xa consolidada, na que se prevé todo tipo de espectáculos, dende actuacións musicais a cine na rúa, pasando pola maxia ou os obradoiros para os máis pequenos, entre outras. O que se busca é dinamizar o comercio, dinamizar a hostelería, que se garanta unha presencia de xente nas rúas ao longo destes 2 meses estivais, onde, bueno, pues coinciden tamén as festas patronais de San Bartolomeu, coinciden unha serie de actividades ao marxen das promovidas a través de Rúas Vivas, que tamén van a posibilitar e a reforzar esa presencia de visitantes. Para a Noia Histórica é un honor colaborar con Rúas Vivas. Realízanse varios eventos que dinamizan o comercio e a hostelería local, entre eles concertos, cine, diferentes actividades para nenos, incluso polas rúas de Noia. O cartel aínda non está completo de todo, pois falla por incluir unhas 10 actividades máis, que non están no programa, e que o Concello agarda poder anunciar ao longo das vindeiras xornadas, o que fai que haxa prácticamente actividades todos os días. Dende o Concello quixeron tamén agradecer a colaboración do pintor local Beiras Manteiga, que un ano máis asina o cartel promocional do Rúas Vivas. Temos que hai teatro tamén.